Isto é Pontenova, en Lugo. Ali hai un salmón enorme. E aquí está isto que debeu ser, claro, zona mineira. Mira que preciosidade. Trenecitos dos vagóns da mina. E aquí hai unha fonte, caso de necesitarse beber. Chulísimo. Vou camiño da ruta do silencio aí nos Oscos en Asturias. Isto é Pontenova. Este é a ponte, este é outra ponte. Kilómetro cero da carretera de Lugo 741. Están pescando. Hai moitas troitas en este río, escaleiras para baixar. Oh, precioso. Rodeado de montañas, tranquilito, son as 8 da mañá. Alá está a troita xigante. Reserva da biosfera do río Eo, os Oscos e terras de Burón. Pontenova. Vamos, que deixei o coche aberto.